prevista na estrada é a cidade do Moble, unha infraestructura que estaba xa conveniada e orzamentada, presupostada polo goberno anterior. Como sabedes, quedou firmado un convenio e quedaron iniciadas as actuacións precisamente para levar a cabo esa infraestructura. Iso é a única infraestructura que se contempla na estrada en este plan que, como digo, recolle as actuacións do goberno en estas materias, infraestructuras, equipamento social, medio ambiente e medio rural para estos próximos 3 anos, de 2007 ata o 2010. O Comité Executivo viña xa con unha proposta pechada que nós non compartimos e non propuxemos a ninguén porque creíamos que había que analizar esas propostas, non? En todo caso, aí están as propostas e obviamente pues parecía que non era máis axeitada, sin intentar evidentemente quitarlle valor a ningún dos candidatos que se presentaban e que todos reúnen os requisitos evidentemente que a lei, que a convocatoria establecía, non? Isto foi unha votación, evidentemente, uns defenderon un candidato, outros outro, bueno, non outro, valorábamos un análisis máis obxectivo. Creo que desde logo isto xa se iniciou o día seguinte, o 5 de marzo, bueno, xa se iniciou o propio 5 de marzo, o día das eleccións, donde, bueno, se cuestionaba a idoneidade do candidato seleccionado, algo que naquele momento pues, xa nos contestamos a opinión que o Grupo Municipal Socialista en aquel momento tiña e o Partido Socialista, xa respondamos en aquel momento diciéndonos que desde logo non nos parecía o procedimento ético máis correcto a seguir. E bueno, estas cuestións continuaron despois da celebración da feira profesional, pues, donde non se respeta o calendario que deberá prevalecer sobre os acontecementos feirais que se celebran en todo o territorio de Galicia. E bueno, pues isto é un mazo forte de última hora que nos parece desde logo no momento e por as formas imprecedente e inoportuno. Temos que ter en conta que estamos a 2 meses da celebración da feira anual, do gran certamen anual do moble extraense, do moble galego, e desde logo o marxen xa das consideracións e das valoracións que se poden facer respecto da persoa que é o director xerente, temos que falar do perigo que isto representa para a feira, e desde logo nos entendemos que isto é un ataque frontal a Fundación do Moble e desde logo os eventos que o mesmo organiza. Guerra e máis guerra. A pesar de estar en pleno mes de xullo, época habitual de relax político, a temperatura e os enfrontamentos medran por momentos. Esta mañá o Partido Popular denunciaba que no plan de infraestructuras da Xunta de Galicia para este trienio non se contempla ningunha actuación para a estrada a gas á cidade do Moble. Todo isto coa convocatoria do Padroado da Fundación de Exposicións e Congresos diante da decisión da Consellería de Industria de impugnar o nomeamento de Alfonso Samartín como a presidente. Por se fora pouco, hoxe tamén estás a celebrar un pleno polémico no que se baralla a adicación exclusiva do alcalde de máis de 68.000 euros anuais e coa xa anunciada oposición do BNG. Estaremos expectantes a coñecer cal é a posición dos outros grupos que se reservan ata o pleno, xa que de votar en contra podería ser a primeira derrota do grupo de goberno. O pleno estáse celebrando arestora e se rematase neste tempo de información ofreceríamoslle a nova de última hora. Saudos e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión neste venres 6 de xullo. De contado ampliaremos esta información e outras. Reábrese a batalla na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada. O anuncio da Consellería de Industria de impugnar o nomeamento de Alfonso Samartín como presidente xa ten consecuencias. Por un lado, a convocatoria do Padroado, que será o 17 do presente mes, e por outro, as valoracións que esta mañá se producían dende o propio grupo de goberno e principal partido da oposición. Manuel Otero Espiño falaba en rolda de prensa da situación que se crea na Fundación e facíao nos seguintes términos. Isto é un mazo forte de última hora que nos parece desde logo no momento e por as formas imprecedente e inoportuno.
temos que ter en conta que estamos a 2 meses da celebración da feira anual, do gran certamen anual do moble estradense, do moble galego, e desde logo o marxen xa das consideracións e das valoracións que se pode facer respecto da persoa que é o director xerente, temos que falar do perigo que isto representa para a feira, e desde logo nos entendemos que isto é un ataque frontal a Fundación do Moble e desde logo os eventos que o mesmo organiza, e neste caso concreto pois a feira que se teria que celebrar a mediados de setembro, e que desde logo neste proceso no que nos vemos involucrados de prosperar esta impugnación por vía judicial como pretende a Consellería de Industria, desde logo temémonos que pon en perigo a celebración deste evento. O tema tamén se refería a Xesús Palmou, secretario local do Partido Popular, que esta mañá tamén anunciaba o esquecemento da estrada no Plan de Infraestructuras de Galicia elaborado pola Xunta de Galicia. Hai que recordar que os membros da Fundación que se poden considerar próximos ao Partido Popular, en este caso eu falo como presidente do partido, votaron a favor da candidatura de Alfonso San Martín. E lógicamente non votaron por razóns políticas, posto que Alfonso San Martín era concelleiro do Partido Socialista aquí no Concello da Estrada. Consecuencia, non foron razóns político-partidarias as que nos levaron a apoiar a Alfonso San Martín. Apoiamos a Alfonso San Martín porque considerábamos que era a mellor opción, sin dúbida, para a presidencia da Fundación da Estrada. Por lo tanto, que sexan agora os socios de goberno do partido ao que pertenecía o señor San Martín os que impugnan o seu nomeamento por razóns estritamente político, intereses político-partidarias, é algo que nos preocupa gravemente. E é, como dixen antes, un ataque grave á estabilidade da institución feiral da Estrada, un ataque que ademais chega desde unha institución, desde o goberno galego, que ten a obriga de velar precisamente pola súa estabilidade e polo seu bon funcionamento. Sabucedo abriu hoxe a Rapa das Bestas, que se reforza cun bus gratuito, o Rapabús, e un novo aparcamento. A ancestral festa, que foi declarada de interese turístico internacional, arrancou ás 8 da tarde coa inauguración de 2 exposicións e o festival ás 8:30 de Sons da Rapa. O Concello da Estrada decidiu reforzar cun bus nocturno gratuito un novo aparcamento tamén gratuito a celebración da Rapa das Bestas, que arrancou hoxe en Sabucedo coa inauguración ás 8 da tarde das exposicións A Rapa das Bestas, o sentir de Sabucedo e o mestre de Sabucedo, contando coa presenza do delegado provincial de Medio Rural, o estradense Gonzalo Constenla. E aquí poñemos hoxe punto final os servizos informativos de Estrada Televisión. Recordarlles que mañán terán en directo ás 7:30 da tarde por Estrada Televisión a retransmisión do primeiro curro desta Rapa 2007. Esperemos que disfruten da fin de semana, saúdos e de caoluns.